detrás dunhos servicios van caendo outros ou deteriorándose, non? Eu creo que aquí unha das tamén das consecuencias de moitas decisións que se toman no ámbito europeo, non? Dice que en torno ao 80% das políticas que nos afectan na nosa vida diaria decídense, tomanse as decisións na Unión Europea, non? E eu creo que aquí os servicios públicos están afectados agora mismo por tres cuestións fundamentales, non? Unha, o interés privatizador, o interés de convertir en negocio os servicios públicos. E iso nós vémolo no Parlamento Europeo cada día, onde cada vez que se fala de servicios públicos sempre se lle pon privados. Estáselle dando no debate e nas resolucións que toma o Parlamento Europeo introducindo sempre a palabra privados ao mesmo nivel que públicos, que tamén depende das decisións da Unión Europea e a limitación dos orzamentos públicos, o teito de gasto. Non podemos gastar máis dunha cantidade determinada que nos marca a propia Unión Europea, non? Hai que recordar, e isto ten moito que ver co que nos está pasando, que aquí o Partido Popular e o Partido Socialista no seu día reformaron a Constitución, o artigo 135 da Constitución, para priorizar o pago da débeda pública por diante da prestación de servicios públicos. Entón, eu creo que son tres elementos moi importantes da política europea que están presionando na desarticulación dos servicios públicos. Non, entón, aquí, o caso de Vedra, Boqueixón, puxéronse encima da mesa neste momento, non é que non haxa problemas con outros servicios, pero hai tres que están, de alguna maneira, neste momento, que preocupan. Entón, ademais, no momento en que avance a privatización dos servicios, o rural tampouco vai interesar, pois só vai interesar onde sexa rendível. A conciencia colectiva, o intercambiar, o crear esa dinámica para facerlle frente, como facemos eso, non? Que nos estamos convertindo nos vertedoiros das cidades e que estamos chegando a un nivel de contaminación impresionante. Si aquí a nivel de Santiago, capital de Galiza, non? Temos a antigua mina de Touro convertida nun basureiro e aí non se sabe nin o que entra, non se está facendo o tratamento que se comprometeron, están entrando residuos que non tiñan que chegar aí e todo eso está contaminando os suelos e a auga. E a auga que tamén ven polo río abaixo, non? Que non é como dice o alcalde, creo que é o de Touro, non? O do Pino. Pola mina, que a merda non vai para arriba. Total, é igual, a mina que a poñan, que a merda non vai para arriba, vai río abaixo, non? Bueno, ese é unha... Pero aquí temos eso. Temos o de Miramontes, o da parroquia de Grixoa. E agora acabo de falar con un compañeiro que me chamou porque tamén no Concello de Teo, nunha antigua canteira, tamén queren poñer outras cousas deste estilo, deste ou doutro, pero parecidas. Entonces, eu creo que ese é un tema que temos que sacalo á luz, porque está totalmente oculto, estáse escondendo nas canteiras abandonadas. E a min pareceme que é outro tema que temos que mirar como sacamos á luz, porque non é só a mina de Touro, nós aquí andamos máis ou menos co da mina, pero é que é sitio, oco que hai, oco que se utiliza para esconder a merda, non? Centrarnos no obxectivo destas xornadas, que é exixir para o rural galego uns servicios básicos como pode ser o transporte público de calidade que nos conecte entre nós e cos servizos, porque senón é difícil, a verdade é que é difícil a veces vivir no rural tendo uns servizos de transporte como temos. O acceso a internet, tamén consideramos que hoxe por hoxe é moi importante. Un bo servicio de correos que tanto en Boqueixón como en Vedra estivemos a punto de perdelo. Plantexámoslle isto nos distintos concellos, dixéronnos que sí, que se faría algo, pero de momento non se está a facer nada. Eles precisamente serían os que poderían moverse para falar co xefe de correos para facer algo e parece que non hai moito interés. Estamos quedando tamén sin servicios bancarios, o cal é un gran problema para a población conforme a temos tan embellecida que a veces non ten nin acceso, necesita de un transporte que tampouco hai, ou sea, vemos que todo está conectado.
Estamos falando moito cada verán dos incendios. Se houbera poboación no rural, este problema posiblemente non existiría, porque se explotaría de outra maneira o monte. Sabemos que antiguamente non había este problema dos incendios. Por qué? Porque precisamente do monte sacábase un rendemento. Claro, é normal, a xente está nas cidades, a xente está ao seu traballo, o monte non se limpa no inverno, as casas están pegadas ao monte e despois no verán vemos os problemas que vemos. No verán ou xa non tan verán, como pasou o ano pasado. O non ter estes servicios tamén a xente, outro problema que temos é que a xente, hai moita xente maior, bella, soa, que vive soa, estamos aislados, as aldeas están quedando abandonadas. Vai chegar un momento que se non miramos por o rural vamos quedar sin centros médicos, vamos quedar sin escolas rurais que tan importantes nos parecen, sobre todo para os nenos máis pequenos, para que os conecten ca súa aldea, ca súa terra, ca súa casa, cos seus maiores, cos seus avós. Centros de día carecemos deles, outro problema importante porque temos a población moi envellecida. O que queremos é un mundo rural vivo, porque sí que queremos vivir no mundo rural. Agora, o que non queremos é vivir aillados, porque hai algún co mellor pensa que vivir no rural é vivir como fai 50 anos. Hombre, non, así non podemos vivir no rural. Consideramos que debemos fortalecer a presenza de xóvenes no rural e neorrurais, pero para elo, claro, son imprescindibles os servicios. Basicamente, as infraestructuras que nos fan falta son un transporte como forma de chegar á poboación aos servicios, xa que a inversa é moi difícil, non? No noso mundo rural tan disperso non podemos ter, xa somos conscientes de que non podemos ter un servizo en cada aldea, pero se temos un transporte que nos conecte cos servicios que estén centralizados, sí que podemos. E as tecnoloxías de información e o coñecemento, porque hoxe por hoxe é imposible vivir sen un servicio tanto de transporte como de tecnoloxía. Hoxe por hoxe o acceso a internet é imprescindible, tanto para empresas, como para o uso doméstico, como para estudiantes. Sin eso, sabemos de algunha empresa que se quixo instalar en Boqueixón, que é onde nos máis controlamos e tal, e tivo que renunciar, porque decía, non, é que se non hai internet, se non temos internet con unha velocidade adecuada, é nos imposible. Para iso, para ter que trasladarnos todos os días a Santiago, pois tamén vivimos en Santiago. Consideramos que esta sería unha forma de fixar poboación no rural. E, bueno, se entre todos, e facendo presión nos nosos concellos, poderamos conseguilo, eu penso que sí que aumentaría a poboación no rural, pero senón, e dísenos por parte dos concellos e tal, dísenos moitas veces por parte dos que gobernan, non, é que non interesa, é que a xente non se queda porque non quere, non, se mentiras, a xente ten unhas boas condicións de vida, hai xente, moita máis xente que viviría no rural, hai moitas casas de pais en herdanza ou tal que estarían ocupadas porque os alquileres nas cidades tamén son caros. Entón, se ti tes unha casa na aldea e tes os servicios todos, sí que te poderías quedar a vivir na aldea, pero senón, vemos que isto que se nos está facendo moi costa arriba. Hasta o punto de que algúns que sí, que nos gusta vivir na aldea, quereríamos vivir na aldea, a veces diste, pois co tempo vou meter que ir xunto ao fillo que está vivindo en Santiago ou en Coruña, ou sabe Dios, donde? Ráchase o tecido, as posibilidades de tecido económico de desenvolvemento do rural. A xente ten que vivir do rural, non é só vivir no rural. Metémonos en infraestructuras totalmente inviables porque estamos con un esquema urbano. No tema do abastecemento de auga, igual, pretendemos tamén establecer unha rede continua por todo o concello, costosísima, inviable, que tardanse 20-30 anos en executar, cando, claro, hai outros modelos onde se poderían executar pequenos abastecementos por núcleos, por parroquias, e o saneamento igual. Poderíamos establecer métodos de saneamento máis concretos, pequenas plantas de tratamento, según a topografía ou os núcleos. E a ordenación do territorio lévanos exactamente igual, a copiar modelos urbanos. No rural é posible un empoderamento enerxético. Se é posible a soberanía alimentaria, é posible gracias ao rural. O rural é quen pode reportar os recursos ambientais. Imprescindible é unha ordenación do territorio con perspectiva rural e que permita un desenvolvemento económico autónomo do rural. Entendemos que o modelo de transporte, o servicio de por sí,
xa é un servicio prácticamente inexistente, por tanto, non é funcional, pero xa non só o servicio, senón o modelo, co transporte público de Compostela e un sistema de deixarnos dos localismos e o intercambio entre Vedra e Boqueixón, eso é básico, temos que deixarnos das enredadas de esta aldea de Vedra, outra de Boqueixón, entonces non pode haber ese fluxo, temos que nos ir a un modelo máis integrador e que permita a mobilidade interna e, a partir desa mobilidade interna, conectar a Compostela. Nesa política que chaman de eficiencia, que claro, a eficiencia sempre para certos sectores sempre se traduce só en eficiencia económica, é dicir, reducir costes e Correos condiciona a viabilidade do servicio en Vedra e Boqueixón. O que se comentaba de acceso a internet, bueno, pois as deficiencias son tremendas. A realidade é que a día de hoxe calquera móvil vai máis rápido que a liña. O nome das xornadas, acceso aos servizos básicos, un dereito imprescindible para un rural vivo, pon de manifesto a preocupación coa que debemos tomarnos a perda de poboación no rural galego. En efecto, son diversas as causas desta perda de poboación, que xa se comentaron, e tamén son diversas tamén as consecuencias que a sangría demográfica dos concellos rurais vai a ter no conxunto do país. Sen xente no rural, xa se dixo, con un rural abandonado, é máis doado converter a Galicia nun eucalital e tamén nunha zona propicia para minas, como temos aquí agora o tema da mina de Touro Pino. Este é o futuro, ou máis ben xa este é o presente que temos, e, polo tanto, temos que poñer a andar alternativas viables que eviten a desertización demográfica do rural. O acceso aos servicios básicos é fundamental para contribuir a fixar poboación no rural, xa se dixo, e xa centrándonos na materia que nos ocupa nesta mesa, o novo plan de transporte para Santiago e comarca. Eu vou empezar dicindo unha obviedade, e é que o transporte público en Galicia é unha eiva que temos pendente. Bueno, como sabedes, a área metropolitana de Santiago está integrada por 18 municipios e, polo tanto, unha zona ampla e conta, a pesar das eivas que ten o servicio do transporte público, conta con 83.200 usuarios e usuarias que teñen tarxeta metropolitana, que significa que teñen as viaxes bonificadas. Pero a maiores destas 83.200 persoas, a maiores hai que engadirlle todos os usuarios e usuarias que viaxan sen esta tarxeta, co cal non quedan tan registrados. E digo isto porque se o transporte público fose adecuado e de certa calidade, este número de usuarios se incrementaría significativamente. Tamén hai que ter en conta que o número de tarxetas emitidas na área metropolitana de Santiago supón o 20% de todas as tarxetas entregadas en Galicia. Destas 83.200 tarxetas, 9.000 corresponden a dispositivos entregados a menores de 18 anos, que, por certo, en virtude dun acordo que teñen coa Xunta, poden disfrutar deste servizo gratuito. Este porcentaxe, estas 9.000 mozos de 18 anos supón o 21% das tarxetas emitidas en Galicia. Esta cifra tamén, obviamente, se podería incrementar se se mellorase o servicio. Bueno, estes datos dan conta, como digo, da gran relevancia que ten a área metropolitana de Santiago e, polo tanto, a necesidade de mellorala. A primeira eiva que eu vexo é combinar as frecuencias dos autobuses coa xornada laboral, cos horarios laborais. Se trata de autobuses vellos, en malas condicións, de xeito habitual dan problemas durante a viaxe, son autobuses pouco fiables, con problemas de puntualidade e accesibilidade. E isto non é unha exageración. Outro día, vindo de Pontevedra, Pontevedra non está na área metropolitana, pero da igual, vindo de Pontevedra, nos quedou o autobús en Caldas, tuvemos que volver en taxi. A competitividade en tempos de a estrada a Santiago, que hai 20 km, 22, pois nos leva casi unha hora. Creo que o título é claro e é unha das eivas máis grandes que ten o noso territorio, non?
que é esa falta de servizos básicos. Decía antes, porque non me podía quedar calado, non? Os servizos é unha cuestión de inversión e de pensar que todos os cidadáns teñen os mesmos dereitos, que non hai que dar servizos en función da súa rentabilidade, sino que hai que dar servizos para todas as persoas, porque todas as persoas teñen os mesmos dereitos. Se isto que é tan sinxelo o leváramos adiante cando gobernamos non pensando únicamente nos criterios economicistas, pois sería moi sinxelo. Está claro que hai que introducir parcialmente, de alguna forma, esos criterios economicistas, pero un cando goberna ten que saber que goberna para todos. E, sobre todo, si temos a problemática que eu creo que neste país é moi clara, cal é o problema máis grande? Eu creo que facilmente é o despoboamento do rural, o abandono do rural. Aí está morrendo o noso país. E iso require un sobreesforzo no rural. Falamos de rural e agora estamos na periferia, nun entorno de 30 kilómetros ao redor dun concello como Santiago. Santiago ten zonas despoboadas no seu rural totalmente dependente do sector primario, no que todavía poden vivir dese sector primario, aínda que este cercano á cidade. Pero eu creo que eso, como país, temos que ter moi claro que o reequilibrio territorial, manter a poboación en todo o territorio, falo na contorna das cidades, pero evidentemente nas provincias do interior, e poder manter o país vivo require un sobreesforzo en dar eses servizos que deberíamos de pensar e ter moi claro todos os gobernantes que teñen todas as persoas os mesmos dereitos. Fíxenos olvidar do máis importante, a poboación depende do seu territorio para darlle de comer. Nos venderon que o transporte podía con todo e que nos daba igual comer do que está aquí ao lado que do que vende México, de China, de Estados Unidos, como se falaba antes, porque era igual de precio. Non, non é só o precio, había algo máis. A sustentabilidade e, sobre todo, a sustentabilidade en aforro enerxético polo transporte, pero a sustentabilidade, sobre todo, da xente que mantén vivo o noso territorio. Esos 20 concellos integrados ahora mismo na rede, hai unha primeira coroa de 5 concellos ou 6 concellos máis cercanos con maior demanda, pero non hai que esquecer todos esos, e eu creo que hai un mal plantexamento no diseño da Xunta, porque o transporte metropolitano debería dar un salto e entender que a demanda dos hospitais, a demanda das áreas sanitarias é fundamental. Se unha persoa non pode acceder ao seu hospital en transporte público é que algo está fallando claramente. Por lo tanto, partimos desa primeira coroa das áreas metropolitanas que deberían de ser ese acceso desde cada concello ata a cabeceira, ata ese hospital de referencia. Creo que hoxe non nos interesa tanto o transporte interurbano, que en moitos casos xa ven sendo sustituído en algunhas conexións co transporte ferrocarril, alá donde non se levantaron as líneas de ferrocarril cunha corteade de miras realmente vergonzosa. Pensar que o transporte de cercanías de ferrocarril que funciona, aquí o levantamos cando estamos vendo que dentro de 10, 15 anos volveremos a reivindicar. Estábamos levantando e xa a vez estamos pensando que é necesario, non? Cando hai demanda, hai mercado, cando é rentable, non hai problemas. No que nos temos que centrar precisamente a ese dereito cando non é rentable. É que o transporte ten que ter unha componente de equidade, de xustiza social, que non pode ser únicamente o valor económico. Garantir o transporte público, e eu, sobre todo, na contorna metropolitana, como unha alternativa totalmente válida ao vehículo privado. Eu son concelleiro de mobilidade en Santiago porque iba a ser concelleiro de espazos de urbanismo, o que a xente entende así, non? Eu decía espazos cidadáns, de intentar recuperar espazo para as persoas. Eso supón unha menor afluencia de vehículos particulares á cidade e devolverlle ese espazo dos coches ás persoas. Eso pasa sempre por unha boa rede de transporte público, que non ten que ser únicamente do Concello, sino que ten que ser unha boa rede de transporte público comarcal, metropolitana. Das reunións ca Xunta de Galicia neste traballo do transporte metropolitano, é bastante frustrante certas expresións como contaba a concelleira de Teo,
que cada directora xeral de mobilidade lle decía: pero eu non sei por que te preocupa tanto o transporte, te vese que é un concello con moitos chalés, con moita riqueza, non sei por que necesitas tanto por que te preocupas tanto polo transporte metropolitano. Esa visión de que o transporte público é pos pobres. O sea, é triste que no ano 2015 podamos escoitar esas cousas. O transporte público ten que ser alternativa para toda a xente, non para os que non teñen coches. Cando desde un goberno se teñen esas mentalidades, realmente é moi difícil poder abordar e entender que a problemática do transporte metropolitano é un problema de país.